A Asociación de Xubilados de Taboada ven de estrear directiva. O colectivo, que agrupa máis de 300 persoas, prepara novas actividades para a tempada que entra mentre se agarda que saian novas convocatorias para acceder a iniciativas formativas enfocadas a este público. A nova presidenta da directiva nomeada a finer do pasado mes de setembro é Iralda López Gómez, como secretaria exerce Mariluz Arxid Garza, figura como tesoureira Ila Blanco e como bogais José Seixas e Pilar Fernández, que ata o de agora presidiu a sociedade. Foi a ex-presidenta quen quixo introducirnos as novas facianas da directiva e tamén a da persoa que vai estar o fronte en moitos aspectos de xeito voluntario, Sandra Frontao. Será ser a que vai levar o papeleo todo da, todo da, da asociación, pero como moitos a teñen, como esta señora traballa no ayuntamiento, e moitos están dicindo, ai, é o ayuntamiento que se vai facer cargo da asociación, por ningún momento, eh? non é o ayuntamiento que se vai facer cargo desta asociación, en que debemos todo, xa empezando por, por, por Ramos, que foi o que, o que nos deu o local, e o que tal, seguindo por Ramiro, que é encantador, e, eh, en fin, por todos os do ayuntamiento que se portan de maravilla que a asociación, como a Guardia Civil, como todos os do pueblo. Bueno, En fin, que esta asociación goza de moi boa salud, gracias a Dios. Vai estar rexida por elas, eh, que creo que o van facer moi ben. A expresidenta sinalaba visiblemente emocionada o apoio dos asociados. Solo vou agradecerlles que non tomen tempo aquel día de que se soupera a todos os socios bueno, o ben que se portaron conmigo, conmigo personalmente, xa non vou dicir ca directiva, conmigo personalmente, que lles debo moito, que me axudaron moito, que sei que habrá alguén que non me queira ben, pero que tamén sei que hai alguén que me quere ben. E con isto Fernández quixo dirixirse a través deste medio a nova xunta directiva que tamén se estreou recentemente fronte á Asociación de Xubilados e Lenjambre. Quero que se ponha en contacto ca directiva de aquí e que veño a Magosto, que somos todos unhos e que sempre nos festexamos e que lle tendan unha máu desde aquí, tanto ela a nos como nos a ela, porque creo que é o máis bonito nestas ocasións. E os que son socios, que por favor, que hai moitos de chantada, que veñan o magosto, que recibimos cos brazos abertos. Sandra Fontao está moi unida ao colectivo de xubilados de Taboada dende hai varios anos. e Este é o motivo que empurrou a botarlle unha man de agora en diante. En principio decidí porque levo xa uns cantos anos impartindo cursos de informática e aparte de axudarlles a facer carteles, elaborar programas e outras cousas, aprendín moito, moito desta de, de, esta, de esta edade desta xente xubilada. Entón, eh, aparte de estar comprometida con eles, traballando, pois teño moita amistade con, con moita xente da directiva e xente que non é da directiva, socios tamén, daqui de Tabuada. É por eso. A próxima actividade será unha excursión para degustar o polvo no San Froilán este venres e a vista está xa o gran encontro do Magosto, mentre agardan para pôr en marcha outras iniciativas co apoio das administracións hasta enero ou febrero, como este ano son as eleccións, supoño que saldrán a programación un pouquinho antes, só non facer cando hai eleccións. Entón estaremos preparados para pedir todo o que nos interese ou que podamos solicitar. E ahora, pois, pues, vamos a celebrar o Magosto, eh, a festa de Santa Lucía. En principio non temos nada máis programado para esta temporada. O Magosto celebrarase no Centro Cívico o 26 de outubro a partir das 5 da tarde. Empeza cinco 5 da tarde actuacións primeiro cos Cantares do Asma, un grupo de chantada. Despois Rechouchiños, un grupo de pandereteiras aquí de Taboada. E despois vira Suso, que sempre ven cando temos comidas, un chico que é de boente e tecliste cantante. E teremos comida, pois o magosto as castañas asadas, queimada e outras sorpresas que hai que vir para, para saber cal é a sorpresa. Trátase dunha actividade aberta a todos os que queiran asistir para os socios será de balde e os que non o son terán que pagar 10 euros. O prazo para inscribirse remata este día 19 polo que ainda hai marxe, pero haberá certos cambios de agora en diante no sistema de inscripción en calquera actividade. Pero para as próximas participacións, festas ou eventos que haxa ou excursións, poñeremos dousñada máis, porque senón temos que estar aquí todas as tardes, que é cando está o local aberto por xubilados de 4 a 8, e ten que estar sempre alguén da directiva para, para notarlos. Entón, poñeremos un domingo, porque abre todos os días da semana, de 4 a 8 da tarde, poñeremos un domingo e outro día para anotarse. Todo o que coñece de preto a traxectoria da asociación sabe que se trata dun colectivo moi participativo, polo que animan a que de agora en diante os máis de 300 socios se puedan ver acompañados por novos membros e ainda hai espacio para quen desexe levar unha xubilación activa. Por exemplo, a través das viaxes, xa están a organizar unha para abril tal e como relata a nova secretaria da asociación. Pensamos facela no mes de abril, non está todavía a fecha posta, pero nese mes queríamos facela. Entón, é pola Costa do Sul e Tropical. Vai, vai ser a Málaga, bueno, a Costa do Sol, Málaga, logo Cádiz, a línea da Concepción, Tarifa, en Almadena, Nerja, e bueno, eh varios puntos así. Va esa, varios, esa varios puntos, además si moi sí, ben, muy bien Non é nada cara porque son 275 euros e son cinco días. Entonces eu penso que é un precio moi asequible. Vamos a tirar os carteles postos, pero convennos que por lo menos un mes antes a xente que lhe xe interese ir, uh -huh. pois que o diga porque así vamos apuntando e vamos sabendo se hai xento ou non. Xa teñen realizado máis excursións a diversos puntos do Estado, o que valoran como unha experiencia moi positiva para a xente que dispón de tempo para coñecer o mundo unha vez retirados da vida laboral. Ademais, dende o local dos xubilados abren as portas e realizaron un chamamento a outras asociacións, persoas e entidades a participar nas actividades que se impulsan dende Taboada. Eso mismo é o que queremos facer, porque acabamos de facer dúas excursións así, compartindo con outras e é estupendo. Aprendes moito e e pásalo ben. E a veces pois non hai xente para facer as excursións, entonces todas as asociacións que queiran pódense unir a nos ou a outras vaya, pero unirse para que a xente poda, os maiores podamos disfrutar e ir e non estar aí sin facer nada todo o ano, que iso é moi bonito. Ademais que se aprende moito, eh? aprendese moito, doutras persoas e doutras aprendese moito, iso é bonito.